Os traballos dos equipos ante incendios ainda non remataron no Parque Natural das Fragas do Eume. A xunta sida por controlado na súa totalidade o lume, pero non por extinguido. Os helicópteros seguían sobrevoando onte a tarde o Parque Natural das Fragas do Eume e por terra tamén continuaban os traballos dos militares e das brigadas forestais. Tratan de refriar as zonas queimadas para evitar que se reavive o lume. Medio rural dá por controlado o incendio, pero os veciños da capela, moitos copropietarios das fragas, seguen a diario os traballos con inquedanza. Mi controlado, eu ña non o vexo porque andan aí os helicópteros aínda, e o viño dai de arriba desas penas que hai aí, pff, ainda hai moito que ver. E agora, a ver o que nos espera, que se chove ben aínda con forza auga, a ver o que vai pasar aínda. Este é o aspecto que presentan as fragas nas inmediacións do mosteiro de Cabeiro. Onte o Consellero de Medio Ambiente anunciou que se está a traballar nun plan de recuperación deste espazo protegido. As fragas de Ume que quedaron preservadas en máis do 90% voltarán nesa pequena zona que foi afectada polo lume, voltarán a ser o que sempre foron. Os alcaldes da Capela e das Pontes piden medidas para paliar os danos e axudas para compensar os afectados. Tamén solicitan que se intensifique a busca da orixe do lume e que se delimiten responsabilidades. Medio Rural confirma que se recibiu pouco antes do mediodía do sábado unha chamada dun particular que aseguraba que viu fume nun lume apagado na Capela. Dos axentes forestais constataron pouco despois que as chamas non se reavivaron. A xunta sitúa a 4 kilómetros o inicio do grande incendio que comezou, segundo Medio Rural, ás 3 3 en 16 minutos de la tarde.